siquiera crear esas ocasións. Neste caso, o aspecto positivo, como dicía Carlos, compromiso total entre os xogadores e a afección que apoiou o equipo durante todo o partido. Outra nota positiva que podemos mirar é que hai xogadores de calidade que non están disponibles, que estarán no seu día, Urreta, Guardado, Riqui, en fin, motivos para esperanza e xa dicimos algunhas ocasións erradas. No aspecto negativo, que o Osasuna xogou moitísimos minutos en inferioridade e nin siquiera así o Deportivo puido gañar o partido. Por certo, vaya enfado que tiña Camacho coa actuación de Pérez Lasa. Veremos por qué ao longo do resumo. Volví a Aranzubía, que a verdade é que aí estivo moi ben. Noutras ocasións, pois, ao mellor, pareceu un pouco dubitativo, polo menos, igual tamén sempre lle botamos as culpas ao mesmo, pero sí que hubo un par de ocasións na que a pique estivo de marcar o Osasuna. Sí, aí estivo moi ben metendo esa luva, a verdade é que todos tiñan moita confianza na volta de Aranzubía. Aquí esta primeira ocasión clara para o Deportivo, non sei cantos meses leva Lasad sen marcar un gol, e aquí tivo pois esta oportunidade clarísima para facelo. Estivo acertado Ricardo. Pero aí estaba o Osasuna, por certo, nos laterais do Deportivo, Laure e Seoane. Esta é a ocasión clarísima que ten Badoc e que salva Laure. Enfádase moito Camacho porque di que hai man, sí, pero que debería ser man e expulsión. Ningún dos xogadores di nada salvo Badoc. Aí está Aranzubía, que errou aí claramente na saída, que ti dicías na anterioridade. Na outra se tapa un pouco máis. E aí, pois, non sei se Laure acaba metendo aí a man. Sí, o único que ve está algo máis tapado. O único que ve de verdade é Badoc. E mira como sai Badoc despois dicindo, é man, é man. Pero é o único realmente que o solicita. Despois algunha xogada máis aí de ataque do Osasuna, con Aranzubía chapando ben ese coiro, e logo esta oportunidade clarísima de Antonio Tomás. Tivo dúas Antonio Tomás hoxe. Pero mira, cando menos Antonio Tomás, que noutros partidos nin se arrimaba a área contraria, aí estaba, chegando desde atrás. Iso é o que hai que pedir. Despois podes estar máis ou menos acertado, pero aí estaban 3 ou 4 xogadores do Deportivo dispostos ao remate. O acerto xa chegará. Se o equipo crea ocasións, acabarán chegando os goles. Mira onde estaba Antonio Tomás, no punto de penalti. Interesante. E aquí chegaba a acción polémica do partido. Camuñas protesta, Pérez Lasa que parece que se vai, pero non. Pérez Lasa non é dos que se marcha. Volve, expulsa a Camuñas con cartón vermello directo no minuto 33. Chamoulle algo cando se deu a volta ao colexiado. Segundo anotou no acta Pérez Lasa, o insulto concreto de Camuñas é chulo. Por iso, Pérez Lasa expulsou a Camuñas. Neste tipo de expulsións, a verdade, pois claro, depende do que diga o xogador. E aí estaba Pérez Lasa con esa mirada casi asesina. E xusto aquí pasou no fatal o Deportivo. E que este gol está mal anulado. O asistente trabúcase, pensa que toca o balón outro xogador, pero non. Badoc, que sai en posición absolutamente correcta, vexan a desesperación aí de Camacho, ríase por non chorar. Mira aquí na repetición, sae Badoc como 2 metros ben situado, e despois é el mesmo que toca o balón, non é o seu compañeiro, non é ninguén. É posible que o asistente aí se trabucara. Gol mal anulado ao Osasuna. Aquí sí. Que a veces pasan cando que se adoita despistar un equipo cando o outro está en inferioridade nos primeiros minutos, que son momentos conflitivos. Gustoulle o Deportivo entrar de novo no partido. Osasuna estaba mellor posto neses minutos. Aquí Adrián caía dentro da área, non é que protestara moito, semella que o defensor do Osasuna despexa o balón. E vemos xa imaxes da segunda metade con incorporacións continuas de Laure. Decíamos antes que nos laterais xogaron Laure e Seoane, fíxate, Rindaroi e Morel nin siquiera convocados. Curiosísimo. Para este partido. Dicía Lotina que estaba contento con Lasade con Adrián. Igual que Adrián se botou un poquinho máis as vantas do que lle pide el, que quixo que estivese máis entre os centrais, pero como nesta xogada que é un xogador que ele é así, que tende a buscar o balón, a tirarse as costas. Aquí estivo preto o gol tamén, nesa acción de Adrián. Antonio Tomás non chegou a rematar, e tampouco Juan Rodríguez. Unha mágoa porque aquí nestes minutos o Deportivo tivo varias accións de moito perigo. Aquí Lopo comete esa falta e xusto a borde da área, claramente fora. Lopo perde o próximo partido por amonestacións. Sí, por cartóns. E esta foi clarísima para o Osasuna. Badoc, a verdade é que é increíble que este xogador non marcase neste partido. Sí. Bueno, é increíble que o partido, é que increíble que o partido terminase 0-0. Despois o Deportivo tivo minutos moi bons, con Desmarets aí tomando o mando e o xogo do seu equipo. Mira esta outra vez, de Desmarets, a que ven agora. Sí, tamén fusilou aí. E paradón. Aí estivo moi acertado Ricardo, que tivo que sufrir ademais ese sol que lle daba durante todo o segundo tempo, pero aí estivo moi acertado intervindo na acción de Desmarets. Esa última de Lopo, finalmente ese empate a 0 co que remataba o partido, pese a todo, xa decíamos con anterioridade, a afección está co equipo, e aí reclamaba Aranzubía a presenza
Sí, señor, dos xogadores para responder aos afeccionados. Aí acudiron os xogadores, moitos deles mesmo deronlle a súa camiseta aos afeccionados. Hai comunión. Hai unión, A isto verdade que pode axudar moitísimo o Deportivo. Moitísimo, axudar. todas as terapias son positivas. Millor así, desde logo. Agora é tempo de escoitar esas roldas de prensa despois do encontro. En principio el partido hoy es de los partidos que más me ha gustado de toda la temporada. Creo que a los jugadores no se les puede reprochar falta de actitud, sino todo lo contrario, han salido muy metidos y han estado muy concentrados y bueno, vuelvo a decir que la responsabilidad pesa muchas veces, pero yo considero que tenemos jugadores de calidad y que los goles vendrán. Hay que seguir insistiendo, no hay otra. Hay muchos equipos ahora mismo que tienen 8 o 9 puntos que no son mejores que nosotros, no son mejores. Plantillas que no son mejores. Y que, bueno, y si nosotros mejoramos, yo vuelvo a decir, esta es muy buena plantilla, no es un buen equipo, pero esa es responsabilidad del entrenador, fundamentalmente, porque si tienes plantilla y no tienes equipo, entonces, si nosotros somos capaces de hacer un buen equipo, pues ya hablaremos. Hombre, yo he visto un gol como una catedral y un penalti y una expulsión como una catedral. Él no lo ha visto. Últimamente tenemos demasiadas cosas en contra. Tenemos que esperar a que se tranquilice todo y que sepan que nosotros no tenemos que ver nada con los equipos que deja el Real Madrid y con los problemas que tienen otros equipos. Nosotros tenemos que luchar y trabajar por lo nuestro, pero de momento no nos dejan. Pero bueno, mira, lo que tú no te parece, tú no me puedes decir a mí que yo no soy lógico, ¿entiendes? O sea, porque te estás pasando un tren, ¿entiendes? Yo estoy dando mis explicaciones y si no, que no me pregunten, hijo mío, ¿entiendes? O sea, ¿tú cómo me vas a decir a mí que yo no soy lógico? O sea, ¿es que estamos ya aquí todo el mundo locos o qué? Eso me parece a ti muy bien, pero esto es lo que me está ocurriendo a mí y por eso lo digo, hijo mío. ¿Vale? Tú defiendes lo tuyo, yo tengo que defender lo mío, ni más ni menos.